Volver ás orixes é a idea base da que naceu Ánforum, un proxecto de I+D+I no mundo do viño que ten como escenario a comarca do Salnés. Tras 8 meses de traballo na adega Santiago Roma xa está a funcionar o resultado, a primeira barrica de pedra. A concepción da barrica parte da unión de varias cousas, non? Por unha está a cultura antiga, por exemplo, os romanos que xa utilizaban a pedra, despois os lagares, concretamente en Galicia, para a fabricación do viño, xa se utilizaba a pedra. Posteriormente unímolo con teorías biodinámicas que nos din que a forma oval é óptima para a recirculación do líquido que está no interior de forma natural, vale? Creanse unhas correntes de convección. Entón, unimos pedra e teoría biodinámica. Entón, todo eso aplicado ao viño, pois temos uns resultados diferentes, nin mellores nin peores, senón diferentes ao resto dos viños elaborados noutro tipo de materiais. O proceso non foi sinxelo, mesturando deseño, estudo e ensaios químicos e enolóxicos. O proxecto ten por detrás moitas horas de traballo, de desarrollo, e un desenvolvemento de moitos coñecementos. A idea parteu para desarrollar un traballo de enxeñería e un traballo de enoloxía. Un traballo de enxeñería por un departamento da empresa Petrum, na cal hai 3 personas, Fernando, Martín e Alex, foron os que fixeron o desarrollo de enxeñería sobre o proxecto, e un apartado enolóxico por o meu director técnico enólogo, Cayetano Otero Padín. Sin todo ese equipo que formamos, non sería posible levar adiante todo este proxecto. Isto é un proxecto de I+D+I, para desarrollar a nivel enolóxico un viño moi especial, son viños de top dentro dunha bodega. A idea de conseguir un viño elaborado de xeito máis tradicional foi o detonante de todo este proxecto. Coa pedra conséguese un viño máis mineral. Tampouco é un capricho a forma ovoide deste novo depósito, que permite que se xeren correntes internas. A barrica de pedra, neste caso, o que nos vai aportar é mineralidade, e aparte unha microoxigenación do viño na parte interna, porque mediante a pared buscouse un tipo de pedra con un tamaño de poro adecuado para que eso lle aportara ao viño ese volumen e aporte da manoproteína que ten a lía. A lía son restos das levaduras de fermentación que a uva, despois de fermentar, consíguese que non este no fondo de depósito. Este tipo de depósito, que é de forma oval, axúdanos coa enerxía biodinámica a que haxa esas correntes de convección internas para que, mediante esa axitación, se consiga ese aporte de volumen en boca e redondez. A elección da pedra tampouco é froito do azar. Os estudos nos que a enoloxía e a enxeñería foron da man concluíron que o granito galego era a mellor opción para facer realidade este Ánforum. A selección da pedra foi en base a estudios. Fixemos a primeira e estamos agora con análisis e ensaios a nivel enolóxico. Creemos, polos estudios feitos, que a pedra é adecuada. Non descartamos, evidentemente, a futuro probar outras porosidades de outros granitos. Sempre temos en mente granito galego polas súas características. Escollémolo pola porosidade, é dicir, unha é pola resistencia que ten a hora de fabricala e outra é a porosidade. Como explicaba antes Santiago, é un punto moi importante, porque gracias a esa porosidade, como podedes ver, hai unha microoxigenación, e iso é fundamental para crear sobrelías finas. A barrica piloto que xa ten nas súas instalacións a adega Santiago Roma ten capacidade para 450 litros. En ela descansa parte da colleita deste ano. Polo de momento, as primeiras probas están a ser satisfactorias. Estas primeiras probas están sendo moi positivas. Realmente, o que me acabas de preguntar é unha boa pregunta, porque o viño adquire un carácter mineral, porque o poro da pedra dalle ese carácter mineral, e máis ese volumen por a microoxigenación que adquire o viño estando turbio, porque isto está pensado para que os viños en crianzas sobrelías poidan adquirir esos beneficios. Calquera tipo de depósito en inox, por exemplo, non nos aportaría a microoxigenación, entonces non nos daría ese tipo de viños diferentes. En este caso, tanto a pedra como a madeira tamén podería facer a elaboración diferente. Sin embargo, o aceiro é estanco e non nos aporta ningún tipo de elaboración especial.
Non hai por que suprimir ningún tipo do que está feito en canto a madeira, porque cada barrica vai aportar uns matices diferentes. Este proxecto está pensado para que outras adegas, tanto a nivel nacional como a nivel internacional, poidan adquirir este tipo de barricas para facer uns viños máis singulares e máis personales. Nuns meses poderemos catar o resultado deste proxecto de I+D+I. Aínda non hai data para a súa saída ao mercado, pero si sabemos que o fará baixo a marca Santiago Roma e que polo de momento promete. Santiago Roma vai a lanzar a primeiros de ano, non temos a data todavía concretada, vai a lanzar a primeiros de ano a primeira añada de 2017 con viño en pedra como marca Santiago Roma. Este ano foi un ano moi favorable, evidentemente, foi un ano seco, que nos dou unha uva moi boa, en bo estado sanitario. A graduación e a modulación fenólica foi espectacular. Con elo, pois, este tipo de viños este ano van a dar un bo aroma, unha boa nariz e unha boa boca. De feito, bueno, está por ver, porque adelantarse ao que realmente todavía non está no mercado, pero nós inicialmente, cos coñecementos que temos, podemos adelantarnos a eses principios. Sí, esta é unha línea de viño totalmente diferente ao viño tradicional que se está elaborando ou un madeira ou un inox. Vai ser un viño dunhas líneas e características singulares.